peculiaridade dos verbos contractos é que a súa raíz remata en vogal alfa, épsilon ou ómicron. Así adoitan aparecer nos vocabularios e dicionarios. As vogais en contacto vanse contraer conforme a táboa que estudiamos nesta mesma unidade. Estudiaremos aquí tamén só os contractos en alfa e en épsilon, pois os rematados en ómicron son infrecuentes e deixámolos para máis adiante. Lembramos as reglas de contracción para a vogal alfa. Alfa máis un son de timbre E, ou sexa, épsilon ou eta, pasa a unha alfa longa. Alfa máis un son de timbre O, ómicron ou omega, pasa a omega. E alfa máis ditongo con iota, suscríbese a iota. Respecto ás contraccións con épsilon, épsilon máis vogal longa ou diptongo, desaparece a épsilon. Épsilon máis épsilon pasa a ei, diptonguízase, e épsilon máis ómicron pasa a ou.